A CIGA quenta motores para a celebración do Día Internacional da Muller Traballadora. O sindicato convoca por 8 de marzo unha folga de mulleres, un acto reivindicativo que busca ser unha chamada de atención ás administracións para que loiten pola igualdade laboral. As mulleres traballadoras que queiran secundar esta folga poderán facelo en quenda de mañá, tarde ou noite, cun paro de 2 horas. Segundo salienta a CIGA, esta é a primeira vez que se organiza unha xornada de paro a que só están chamadas as mulleres. É a primeira vez que se convoca unha folga de mulleres e na cal os homes desta volta van ter un papel secundario, aínda que sí que van participar en todo no que son todas as tarefas de movilización, de información e de axitación, sí que eses días non están convocados a folga pola CIGA. Aqueles centros de traballo que queden máis afastados das principais movilizacións tamén se poderán unir á xornada reivindicativa. A CIGA vai promover concentracións ás portas das propias empresas tamén o día 8 de marzo. Para iso, a Central Nacionalista xa iniciou unha rolda de contactos con algunhas factorías da zona para que as súas traballadoras se unan á xornada. Dende a CIGA denuncian que o 8 de marzo non é unha xornada festiva, senón un día de reivindicacións. Nos pretendemos rachar con esa felicitación do 8 de marzo. O 8 de marzo non é unha data para felicitar as mulleres, senón que é unha data reivindicativa, e nós así a queremos celebrar. En todo caso, vexas esta folga como unha chamada de atención, lóxicamente, ás administracións e a quen nos goberna, é un berro colectivo de todas as mulleres galegas e as mulleres do mundo o que está acontecendo. Para centrar en pleno ano 2018, as diferenzas laborais entre homes e mulleres seguen a ser moi evidentes, cun gran número de contratos a tempo parcial, grandes diferenzas salariais e mesmo episodios de discriminación pola maternidade.